Noia vai celebrar un festival de Nadal benéfico de Zumbo o domingo 26 de decembro, organizado pola Escola de Danza Kitis Katis, en colaboración coa Concellería de Deportes. Será no pabillón Alonso Rodríguez ás 7:30 da tarde. O recadado a través das entradas e as rifas do sorteo que se realizará durante o festival irá a beneficio da Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva. Este é un festival benéfico, navideño. Levamos, creo que 2 anos sin celebrar un festival, nin de fin de curso, nin de Nadal, e creemos que este é o momento, dentro do protocolo, por suposto, que está estipulado, pois para que os nenos disfruten, pagan ver aos seus pais, nais, avós e demais, todo o traballo feito hasta agora. E que quixemos facelo benéfico, neste caso para as POC, e o 100% da recaudación será para esa asociación. E nada, convidarvos a todos a que asistades e que o pasedes fenomenal. Dende o Concello queremos apoiar unha vez máis calquer causa solidaria, pero cando se trata de un problema de enfermidade, pois sempre moito máis emotivo e máis nas datas nas que estamos, así que todo o noso apoio, e desde aquí queremos facer un chamamento a toda a veciñanza para que faga a súa aportación, que veña a disfrutar do festival. Dende a asociación agradeceron o xesto, que contribuirá a seguir investigando sobre esta enfermidade. Agradecer a Luisa e Iván que se acorden sempre de nós, celebrar que é unha boa nova que se podan volver a facer actos solidarios, agradecer, por suposto, ao Concello de Noia e a Laura que sean sempre un concello solidario, que participen en todo, non solamente en un evento concreto, sino en varios, e que sempre estén dispostos a abrirnos as portas. É moi importante, sobre todo, nos tempos que corren, ca COVID, que hai menos eventos, entonces cada vez que se fai un, como que conta doble, ¿no? Decir tamén que é moi importante que o que se recaude se destina única e exclusivamente á investigación. Todo o que se recauda vai única e exclusivamente a investigación. E nada, espera que sea unha velada divertida, que todos os nenos os pasen ben, e seguro que, o principio ahora de outra vez de volver a poder facer actividades e divertirse e que os nenos salgan outra vez á calle e recuperen un pouco a normalidade, que é máis importante. Ademais, a organización do festival habilitará tamén unha fila cero para todas aquelas persoas que queiran colaborar coa compra da entrada, pero que non poidan asistir ao evento.